foi escenario dunha das primeiras revoltas sociais de Europa, a Revolta Irmandiña. Na Idade Media, a Irmandade Fusquenlla asaltou, liderada por Roi Xordo, o castelo, que foi derruído. En 1467, unha nova revolta foi derrotada e obrigaron a reconstruir o castelo. Hoxe, esta historia forma parte da autoestima deste concello de moitas feiras. A do queixo, a cabalar, a da fava ou a súa feira mensual onde podes adquirir case que calquera cousa. Nós estaremos con Pili, Luís e Iria, da Gandeiría Lavandeira. Repasarei os rizos no Salón de Peiteado de Elsa e coñeceremos máis sobre a revolta, o castelo e as festas coa Asociación Cultural Festival Irmandiño de Moeche. Comezamos! Benvidos todas e todas, aquí estamos no novo programa Hoxe desde Moeche. Estamos na nave da que era a antiga feira de gando e que hoxe é un punto de encontro para toda a veciñanza, fanse festas e faise de todo, porque se algo son en Moeche, son festeiros. E precisamente, moi pretiño daqui, está o Salón de Peiteado da nosa primeira protagonista, Elsa, ata onde fun eu botar uns contos e de paso retocar un pouco o pelo. E vou a coñecer. Hola, bo día. Hola, buenos días. Elsa, non? Sí, son son eu. Rocío, encantada. Igualmente. Contame un pouquiño, porque ti és daqui de toda a vida, non? Sí. Pero viviches fora. Estiveches fora de Moeche. Moi pouco tempo, en Fene, sí, nun piso. Pero moi pouco tempo, non aguanto eu vivir nun piso. Ah, sí, estiveches alá e traballaches tamén por ali, non? Traballei por ali, sí, traballei en Ferrol, en Narón, traballei en varios sitios. Sí. Pero ao final... Pero ao final mo hecho outra vez, claro, claro. El se quería vir ben e senón, pois... o sitio mo hecho para vivir. Por qué? Por qué? Porque pola tranquilidade, pola xente, por moitas cousas. E despois de que decides ter fillos, o ideal é a aldea, eu creo. En que momento decidiches abrir o teu salón de peiteado? Pois fai ahora 10 anos. Cando xa me cansei de andar por un lado por outro, varias peluquerías, traballei sempre de peluquera, dixen, bueno, pois mira, vou ser a miña propia jefa, indicado ben, se vas ter fillos, pois ter un pouco máis de margen en horarios e cousas por aí. E fai 10 anos agora. E moi ben, moi ben, moi ben. Aquí me conoce todo o mundo, nacín aquí, son de aquí, isto é pequeno, e genial. Dicías antes o da crianza dos nenos. Sí. Por qué? Por que che gusta criar aquí os nenos? Que ten o rural? Bueno, eu criei-me aquí, eu non piso é como estar encerrado, de todo. Os nenos aquí disfrutan de todo. Do campo, das cousas, do campo, dos animais, de todo. É moi distinto, moi distinto. Será porque me criei eu aquí, será por eso. E como é a vosa clientela aquí? Ah, moi ben, moi ben, moi ben. Aquí todos somos unha familia. Mediana edad, máis maiores, de todo, sí, bien, bien. E notas diferenzas da clientela da lado, do forma de traballar, tamén máis do urbano que do rural? Sí, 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 sí. En que? Ali eres un número, unha traballadora máis. Aquí non. Aquí eres Elsa. O sea, non ten nada que ver. Non ten nada que ver. Aquí é moito máis cercano. Tamén o trato, non, cos clientes, supoño, que Sí, sí. Pois, serán xente de toda a vida, que ao mellor xa coñeces, que te botas uns contos, o ritmo igual tamén é máis tranquilo, non? Máis tranquilo, non ten nada que ver, non ten nada que ver. Tomamos un café a media mañá, a media tarde outro café, sin problema. Sí, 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 é moito máis tranquilo, non ten nada que ver.
Bueno, hoxe fai un día bastante galego. Sí. Chove bastante, eu non sei que pelos teño, xa vou aproveitar. Moi ben, Se me moi faz un ben. retoquiño, se Sí, falamos un claro. pouco máis do teu traballo. Un retoque vamos a hacer. Sí, sí, vamos por aquí. Aquí. Eso, aquí mismo. Ai, Aí agora esta mismo. chuvia, xa trouxen atado porque descontrólase-me. Sí, claro, é normal, é normal. Eu aproveito-me dos convidados, non ves? Bueno, vexo que estás por ali unha compañera que non está soa. No, esta compañera está conmigo desde o principio de todo. Cando abrimos, xa abrimos. E como se chama? Laura. Que tal, Laura? Eres daqui? No, aquí non son. De onde és? Son de cerca, de cuando viño. Ah, bueno, quedache pretiño, sí. Sí, cerquita, cerquita. Nada. E que tal como xefa? Que vai dicir? Moi ben, moi ben. Mira, dixeronme que hoxe había feira. Hai Que mercado. Sí, non? Que é mensual, non? No, o mercado este todos os sábados. Ah, pois aí que era unha vez ao mes. No, todos os sábados. E despois temos o 11 e o 23, todos os meses, feira. Pero esa xa Ah, máis vale, grande, vale, con vale. máis postos e máis cousas. 11 e 23. E todos os sábados, mercado. E que hai? Pois peixe, pan, embutidos, cosas da casa, Ah, pois mira. de bueno, verdura e ovos e todo eso. E máis unha cafetería para poder tamén tomar un cafelito. Pois mira, xa me gustou iso. Vou dar unha voltiña. Que E a ver a tamén é que me atopo importante. por ali, sí. Tamén é importante o Tomar un café. cafeciño. Sí. Que me dixeron que había unha venidera tamén, por ali. No mercado? Sí, sí, creo que acaba de coller unha chica Bueno, pois entón... a cafetería. Bueno, como me ves? Eu, se te digo, os sábados non teño moito tempo de ir abaixo, pero a veces falo coa pescadeira por WhatsApp e xa lle encargo e vou no momento. Home, se queres traio chou algo. Pois xa que vou. No, sin problema, só que os sábados, bueno, son máis de, Bueno, de como me traballo. ves? Aguantarame? Bueno, bien, sí. A ver se non chove moito. Eu creo que o rizo non ten problema. Creo que Eso non hai espero, problema. se non meño quedo un retoquiño. Bueno, Moi ben. marcho, Elsa, encantada. Igualmente. Se queres que trae un pouco de peixe, avísame. Vale, moi ben. Chao. Chao. Hola, boas. Hola. Bueno, que ambientiño tedes aquí no bar, Sí, aquí os sábados é o mercado, e sempre hai xente. Ah, sodes daqui vos ou vides a É feira? das Somozas, eu son de Moeche, Ah, vale. son daqui. E que se vende, que xa vexo que están recollendo agora. Pan, peixe, vamos, produtos daqui, a xente daqui, das panaderías daqui. Eu xa merquei o pan. Home, xa vas, entón xa vas. Hola, chicos. Xa vas Hola, completo. que tal? Muy bien. E el sushía? Sí. Ah, xa me falaron de ti. Pois nada, iba che pedir un café. ¿Con Laker? Sí. Grazas. Que hai máis aquí? Porque dixeronme que nestas naves se usan para máis cousas, non? Sí, ó, Que tedes aquí- moitas actividades. Aquí, cando hai feira, aproveitase para a feira, celébrase cando veñen os Reis Magos, ou no Carnaval, pois imagínate, moitas cousas, moitas festas que se fanse aquí dentro. Está habilitada esta nave para iso. E ti ves moito por aquí? Ou ves aos sábados? Os sábados, tomar uns viños. Sempre uns sábados tomar algo e o Por carajo. sacalo da casa, que Claro, non sabe, non? poñémonos un pouco contentos e despois vamos para a casa. Hai moito ambiente, moeche ou non? Sí, ai. A xente moi lai daqui, moito ambiente. Sí? Que festas me recomendaríades? Aquí, Claro, para vir. o 23 de abril, é a Feira do Cabalo. Sei que iso é E os irmandiños. os Irmandiños, que é Claro. o festival. Quizás que señan as dúas máis fuertes. Nas enlleiras. Despois, máis pequenas, de parroquias e de tal, pois hai moitas. Pero as festas fuertes son os Irmandiños e o 23 de abril. Aquí en Moeche. Pois anoto, para ir. Anota, o 23 de abril falta pouco, Pois eso. Cuidado. Tens que vir cedo, senón acabas o pulpo, acabas o viño, ese día acabas todo. Como boa feira logo. Boa feira, sí. Bueno, moi boas, Elsa. Hola, bueno. Que tal? Que che Moi ben. pareceu? Moi ben, moi ben. Mira, que estou agora toda preocupada, porque claro, que un can deixaches a perruquería hoxe. Con quen? Pues Pechaches? ahora mismo sí, pechei. A correr hasta ver pa aquí. A Bueno. correr. É o que ten ser a propia xefa, claro. Sí, sí, pasas a chave, punto, non pasa nada. Bueno, e que tal ver Moeche desde arriba? Ben, moi bonito. Gustouche? Sí, sí, sí. Gustaba moito que dicías na entrevista o de
de falar coa xente de ti a ti, non? Que é algo que é algo moi Claro, importante no rural, é non? moi Eso de importante. as relacións interpersoais entre os... Sí, non? sí, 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 aquí é así, o tú a tú. A ciudad cambia moito. Bueno. Sí, da aldea para eso, sí. Pois moitísimas grazas por ese momento, por os retoquiños e por todo. Estaba un día de chuvia fatal. Horrible, bueno, pero ainda así é bonito, ves o verde máis verde. Sí, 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 eso é verdad. Eso é verdad. Grazas. Nada, a vos, a vos. E dunha desertora que volveu á casa para emprender un negocio novo, pasamos a unha familia de Moeche que nunca marchou daqui e que decidiu apostar polo sector primario en ecolóxico. Eles son Pili e Luís e a súa filla Iria da gandeiría Lavandeira. Ímolos coñecer. Hola. Hola, que tal? Iria, non? Sí. Encantada. Eu son Rocío. Onde van teus pais? Andan por aí, veñen. Hola. Hola. Que tal? Eu son Rocío. Vale, encantado. E ti eres Luís, non? Eu son Luís, sí. Vale, e aquí Pili. Hola, sí, Que Pili. tal? Moi ben. Viñedes de traballar? Sí. Collímos aí no medio da faena. Bueno, vos sodes a gandeiría Lavandeira, se non me equivoco. Sí. E traballades en ecolóxico. Sí. Desde cando? Desde o ano 2016. É por- Hai 7 anos. É porque ese cambio? Porque aquí xa era unha gandeiría tradicional, non? Da familia, por familia, xa tiñades vacas e xa tal. viña de familia, sí. O cambio foi porque nosotros xa estábamos nun sistema moi parecido, non igual, pero moi parecido. Estábamos en pastoreo extensivo e ao final había que facer moi poucos cambios para poder transformala en ecolóxico. E, bueno, tuvemos moitas ideas antes, o que pasa que nunca é un momento, e chegou un punto en que dixamos, bueno, pois mira, ahora ou nunca. E fixamos o cambio ecolóxico, pois, cambiando 7 ou 8 cousicas, inscribíndonos no CREGA, e facendo o que nos mandaban, e foi o que foi como foi o paso de convencional a ecolóxico. Bueno, creo, se non me equivoco, ti eras albanel, que a miña de familia gandeira era Pili, non? Sí, sí. Sí, teu pai era tratante, me Meu dixeron. pai era tratante, na casa había, bueno, houve sempre vacas de leite e despois, bueno, cando nos casamos decidimos, eu estudiara, pero decidín vir para a explotación e el tamén deixou o seu traballo e, bueno, apostamos por estar aquí, por ter vacas e por vivir disto que nos gustaba a calquera dos dous. Iso che iba a preguntar, gustaba vos? Sí, Ou sí, era en sí. plan, bueno, é o que hai, No, sempre vos tirou? no noso caso foi unha decisión personal porque nos gustaba a calquera dos dous. Entón fomos, pois eso, mellorando e desarrollando a explotación de meus pais porque daquela con poucas vacas vivías e hoxe en día tes que ter moitas para que che den un rendimiento. E a segunda generación, inda que, bueno, me gustalle moito dibujar, e xa o contará ela, gustalle tamén moito a granxa, a explotación, os animales, os tractores, encantan. Bueno, non sei se chegaron a ver teus pais, pero supoño que por eles tamén terá que ser un orgullo que seguiredes Sí, un pouco legado, meus non? pais, gracias a Dios, ainda viven, están aquí e sí que lles gusta, sí, claro, por supuesto. E falase moito de ecolóxico, de se é máis custoso ou non. No voso caso, que diríades? Diríamos que é máis costoso. Sí, é máis costoso porque requiere outra forma de facer as cousas. É outro mecanismo para facer as cousas, non? Pero tamén é outra forma de velo. Entonces, se tratas de equilibrar unha cousa con outra, pois, bueno, tampouco non é moito máis costoso, nin moito máis difícil, nin moito máis nada. Bueno, eu queria preguntar aquí a Iria, que sei que ten que marchar en breve, porque a mí dixeronme que eras deseño industrial, que estabas estudando deseño industrial, Sí. pero que a ti o que che tiras son as vacas. Si, eu estou estudiando e a veces estou traballando na estareira de Navantia, pero eu desde pequeniña, desde que nací prácticamente, iba con meu abuelo ao trato e a granxa, eu estaba metida todo o día na granxa, e agora en canto poido, escápome tamén. Tens claro que o teu futuro está aquí? Sí, 100%. Cal sería o teu sueño? Non sei. Eu sería feliz vivindo, traballando todos os días na granxa, muxindo, co trator. Sin dúda.
Co trator, que di? A ver, conta. A diferencia de súa nai, a min gustame o que son as vacas, o manejo e tal, pero ela gustalle moito a maquinaria, daslle moi ben. A ver, cousas que non fago eu, non me preocupo de aprendelas para facelas. E, además, esta xente nas novas tecnologías vai moi ben, e os tratores agora son como naves espaciales. Ela é que fai as bolas de silo, temos un empleado que tamén as fai, non? Pero ela, cando pode, ten libre do traballo e tal, ven e xa colle ela o volante, xa non é quen lle saca da mão. E quen te ensinou? Ela, a ver, porque lle gusta, quero dizer, gustalle moito, entón, a ti unha cousa que che gusta moito xa che sale natural, xa non te tens que esforzar nada para facelo, entón, ela gustalle... O libro do trator tamén non hai que ler, claro. É posible compaxinar, porque din que a vida do gandeiro que é moi esclava, que ao final tens que estar aquí moitos días. No vosso caso sí que é posible. A ver, claro que é posible. A ver, nosotros temos empleados, que senón nosotros tampouco non poderíamos facer todo nosotros solos. Por exemplo, tamén che permite, por exemplo, no meu caso, que meus pais van maiores, permíteme ter tempo para atendelos. Para facernos unha idea, como é o vosso día a día? Os días aquí pódese dicir que son moi parecidos, que é moi monótonos, pero nunca son parecidos. Mira, hoxe pola mañá xa houve unha incidencia, que xa houve que chegar e facer determinadas cousas que suceden así de cando en cando, pero que non son do cotidiano de todos os días. Pero a ver, aquí o cotidiano é levantarse, tomar o café pola mañá, claro, que é o importante, o máis importante de todo. Quen toma café? Vas para a cuadra, metes as vacas para o ordeño, ordeñas, despois comen un pouco de concentrado e salen ao pasto. Despois hai que facer as limpiezas todas da cuadra, da serra do ordeño, do enfriadero, hai que facer as limpiezas todas. Aí venxe a mediodía, e iso acábalo a 1 ou a 1:30 da tarde. E, pois, as comer ten a ventaxa de que ao estaremos como estamos, tanto tens que salir ás 2:30 como podes salir ás 3:30. Un día chámate teu irmão, vei de tomar o café pola tarde, e podes permitirte o lujo de ir ás 3 da tarde tomar o café, non pasa nada. E despois volves para a cuadra, a ver, isto contando que tamén están os empleados, que tamén o fan, volves para a cuadra, pois hai novillas, hai cousas, vacas fora, que hai que irlas mirar, hai que mirar como están, botalles unha ollada, co cual iso leva xa mellor 1 hora ou 2. E ben xa hora do ordeño, porque hai que ir polas vacas fora, pois metelas, ordeñalas, hai que facelle sacamo aos becerros pequeniños, aos becerros máis grandes, hai que facer moitas cousas. Facelle sacama e facelles o cubículo, secárllelo. Non lles van poñer sábanas de momento. Entón, pois veñen xa mellor, a ver, nosotros estamos acabando as tareas ás 10:30, máis ou menos. Bueno, o bo é que estendes ao lado da casa, non? O pretiño da casa. Sí, a ver, temos cerca da casa. A ver, o máis lonxe que está da casa son 600 metros. Que che parece se me levas a velas? Pois ahora mismo... Xa me comentas máis. Ahora mesmo vamos sacalas para fora, porque estaba o rapaz acabando de limpiar ali, entón vamos e sacámolas para fora, e xa vedes as que como fan, a rutina delas de salir e máis como fan. Vale, pois vamos. Chegou a banda aldea, aínda que eu non a vi. Chegou a banda aldea, aínda que eu non Bueno, aquí están as tuas vaquiñas, non? Sí, aquí están. Pois son unha che delas. Aquí debe haber 81, que son as que están de leite agora na cuadra, que son as que dan leite. Bueno, pois moitísimas grazas por recibirme, por amosarme as túas vaquiñas. Eu teño que seguir a miña ruta, a ver si me aguanto o día. Vale, pois eu tamén encantado de habervos recibido e de habervos enseñado o que tiñamos nosotros e como o facemos, é a nosa forma de vida.
Boas. Hai Para- que ver que cortadiño che teñen o céspede as vacas, dá gusto velo desde arriba. Son as máquinas moi boas. Sí. Que tal, que vos pareceu? Moi ben, moi ben. Moi ben, moi Gustouche? ben. Sí. Dicías que era posible compatibilizar traballar no sector primario con ter o tempo libre. Entón, ti animarías a xente a que se anime, valga a redundancia, a emprender, a vir a Moeche, a montar a súa explotación? Home, claro que sí. É que, a ver, desde a forma que o vemos nosotros sí que é compatible unha cousa con outra. Que pasa que despois cada un ten que ver. Eu vexo cos meus ollos, cada un ten que ver cos seus. Claro. Ten que ver que che compense e que che guste. Claro, é que se guste, claro. E onde deixaches a Iria? A ver, nunha ruta motera. E iso é sagrado. Pois si, eu É sagradas as vacas, é sagrado o estudio, pero as motos tamén, A ela tira o motor e non hai maneira. Moito. Sí. É moito de chispa. Bueno, dalle a vida. Mira, temos que volver outro día, porque quedeme que ganas de vela montada no tractor. Claro que sí, pero, a ver, iso é calquera hora, Iso... Bueno, Pili, que tal? Ben, gustoume moito, sobre todo as imaxes onde se ve así todo desde vista aérea é impresionante, porque é un punto de vista que non sueles velo. E así, a verdade que se ve moi bonito todo. Bueno, falabades antes que tomastes a decisión de seguir coa explotación, de tamén modernizar, os pasamos ao ecolóxico e tal. Supoño que tamén teria que ser unha decisión difícil, ou non? De seguir coa explotación, esa foi unha decisión que tomamos cando nos casamos. E lo de ecolóxico era algo que tiraba moito a Luís e, ao final, pois mira, foi unha acción boa. Boa porque, además, é moi concorde co noso pensamento, a nosa forma de traballar. O sea que ben, aquela das dúas ben. Estamos contentos. Bueno, pois moitas gracias aos dous, dadelle un biquiño a Iria. E nada, nós non podíamos marchar de Moeche sin pasar polo castelo. E ali fomos para conversar coa asociación que leva organizando máis de 40 anos o Festival Irmandiño. Ímolo ver. Ai Moeche ten a zona, ai Moeche a zona ten, ai Moeche ten a zona de cantar e bailar ben, ai ala la, ai ala la, ai ala la, ai ala lo. Hola. Hola, boas. Que tal, boas? Moi ben. Eu son Rocío. Eu son Isa. Isa, encantada. Eu son Ramón, encantado. Ramón. E Alex, imagino. Que chulada de castelo tedes, A que sí? Non o coñecía. Pois merece a pena conocelo. Bueno, vos sodes membros da asociación que organiza o Festival Irmandiño, non? Sí. Xa vexo aí nos suadoiros. Sí. Bueno, contádeme un pouquiño, por que edición ides, cando é? Imos pola 40. Pola 44 imos este ano. O sea que xa... Xa levamos. Bueno, xa levades. non levamos algúns moitos anos de pequeniños. Sí? Pero sí. Bueno, vivimos todos. Eles non porque non os teñen os 44, pero ti cando empezaches, por exemplo? No primeiro. Sí? O sea, de pequena, sí. De pequena, aí xogando, bueno, vendo como facían. A miña familia tamén estaba na organización. E lembraste como xurdiu todo isto? Bueno, a ver, lembrome un pouco da xente que facía, bueno, que é un pouco como agora, E que se fai? Porque eu non coñezo, nunca vin, entón, para enterarme un poquinho. Bueno, a ver, Alex, dalle. A ver, iso mellor para saber o que se fai, hai que vir. Hai que vivilo, Hai que vivilo desde dentro. Nós facemos actividades para todas as idades. Nos temos un público moi familiar, entón hai actividades para nenos, actividades para maiores, e logo o que tratamos de resaltar sobre todo é a inclusión do que é a historia do castelo coa festividade, coa música. Entón, temos uns concertos, o que é o sábado á noite, e logo facemos un pequeno parón, e si que aí facemos o que é o salto ao castelo, que é a parte máis emocionante quizá para todos, mas sobre todo pos que vivimos desde dentro, é o salto con fachos ao castelo, e faise un espectáculo pirotécnico, lumínico, que penso que lle gusta a todo o mundo. Que é unha recreación do que foi, non, a revolta irmandiña. Queimase a fachada do castelo. Guau. Sí. Participa todo o pobo? Ides disfrazados? Como é a cousa? Hai algunha xente que sí que se disfraza ou que trae, bueno, o máis é que traen fachos.
que veñen desde o campo onde facemos o festival hasta que chegan aquí. Pero, bueno, disfrazados, pouca xente se anima. Non é unha recreación dramática, entón. No, houbo algúns anos, pero, bueno, había cabalos, é moi complexo. É moi complexo, hai que implicar a moita xente e cada vez é máis complicado facer iso porque tamén cada vez hai máis seguros, bueno. Sí, máis burocracia, non, polo medio. Ademais, unha das partes importantes é que a xente que ven de fora, aínda que non sea de Moeche, pois tamén pode participar. Entón, sempre é, según a disponibilidade de fachos que teñamos, pois pode vir alguén, oye, quero participar. Esa xente pode participar, ven desde fora, pero pode participar no que é o salto. Ajá, é aberto a todos. Sí, e a xente gustalle iso tamén, claro, poder participar. Membros da asociación vivides todos en Moeche, non? Sí. Creo que tedes tamén actividades para os máis pequenos, non? Sí. Ahora hai un asalto infantil. E que fan? Asaltan o castelo con globos de auga. Ai, que bonito. Unha batalla, bueno, saleu, non sei, non me acordo nin como xurdeu a día, facía moita calor, bueno, non sei. A excusa é facelo pos cativos, pero ao final disfrutan tanto os maiores como os máis pequenos. Bueno, os nenos hai un previo aquí abaixo, un previo que se xuntan, fan unhos xogos populares, tal, e despois hai un grupo de nenos que sale do castelo, outro de abaixo, e aí na entrada unha batalla de globos de auga, e colgan a bandeira irmandiña, entón xa quedou conquistado. Bueno, é bonito tamén para que se chegue un pouco a historia, non? E coñezan un pouco a cultura do sitio no que viven. Sí, sí. Que, jolín, non todo o mundo ten un castelo, eh? No. E como facedes para financiar todo isto? Iso sempre é máis complicado. Aí entramos no tema complicado. Creo que vendedes merchandising, non? Sí. Efectivamente. Merchandising todos os anos. Os suadoiros estos, venden. Suadoiros, camisetas, que as camisetas facemos un concurso de cartéis e solemos usar o cartei gañador. Bueno, pois, que mellor que ter xa o cartaz lucindo por todo Galicia. E como é a reacción da xente? Porque iso ten que ser tamén un orgullo, non é un punto de encontro pos veciños. A ver, a xente está esperando, o sea, hai veciños que se ven aquí, o sea, que se ven o día do festival, porque ao festival teñen que vir, o sea, é un punto de referencia para toda a xente, maiores e novos, da igual, hai xente maior que ven coa silla da playa a sentarse ao campoiro do festival. E incluso é un motivo de xuntanza para aqueles veciños que, bueno, ou foron veciños en algún momento do Concello, marchan por motivos laborais ou por motivos persoais a outras partes do mundo e volven precisamente para ese fin de semana para volver a encontrarse con toda a veciñanza. Teñen excusa para... Eu diría que a importancia reflexase no sentido de que, incluso a pesar da pandemia, nós tratamos de sacar unha edición de maneira segura que fora, por exemplo, unha edición virtual. Fixemos un concerto pequeno, pero tamén fixemos unha edición virtual, entón o que é o espírito sempre tratamos de mantelo vivo e de non parar, e iso os veciños tamén o agradecen. E no tema musical, que grupos teñen pasado por aquí, que estilos... Grupos de folk, grupos dende o ano 80, pois pasaron moitos grupos. Milladoiro, Brat, as Tanxugueiras... Nós aquí tivemos grupos moi... Kepa Junquera, tamén... Kenindiole, os grupos máis pequenos, grupos da zona tamén, a ver, de todo, a Roda... O que se trata é, sobre todo, de ter grupos un pouco noveis que sean da zona, para un pouco tamén darse a coñecer, logo tamén sempre un cabeza de cartel, e nos últimos anos estamos tratando de ter un grupo de fora, País Vasco ou mellor de outros países, que tamén se nos adapte un pouco ao tema do noso festival. E hai papatorio ou algo? Hai papatorio. Como non vai haber papatorio? Eso é importante, é máis en Galicia. Os bocadillos de lomo con queixo, de bacon con queixo, do festival, vamos. Efectivamente. E despois sempre está precisamente pensando xa case na resaca dos que veñen ao festival, os domingos o que facemos é como un xantar campestre que se leva, iso, como dís, facendo dende as últimas edicións, nos que, bueno, pues, a xente tamén disfruta moito precisamente o que estamos vendo xusto na televisión que temos que a túas espaldas. Sei que estades moi orgullosos do vosso castelo. Sí. Cando abreu ao público? Fai o castelo abriu ao público oficialmente, abriu cando se remataron as obras de musealización, mas de excavación. Dentro da fortaleza estamos falando do ano 2007, máis ou menos. Abriu con unha primeira exposición durante moi pouquiño tempo á semana e a medida que iba pasando o tempo, a implicación do Concello fixo que, pois, pouco a pouco foran aumentando os horarios do castelo e que cada ano, por suposto, recibira máis visitantes.
E que se pode atopar un visitante que ven? Porque ahora vexo que tedes aquí unha exposición, contádeme un pouquiño. Dentro do castelo, o titular, o máis grande, é o que chamamos o Centro de Interpretación das Revoltas Irmandiñas, que sirve precisamente para formar ao visitante ao respecto de que supuxo para a historia de Galicia este suceso. Temos tamén información sobre outros aspectos ou outros períodos da historia do castelo, posto que falamos de que empezamos a construílo teóricamente sobre o século XIV, finais do século XIV, alcanza o seu máximo esplendor no século XV e a partir de aí tiramos de historia ata os nosos días, contando precisamente co Festival Irmandiño como parte xa da historia do castelo. A partir de aí atopamos tamén pois o que pode ser o resultado dunha gran consolidación, dunha gran restauración do castelo e de como podemos ver unha fortificación medieval en todo o seu esplendor, con todas as súas partes, que significaba, que xente vivía aquí, como afectaba a poboación en xeral a existencia dun castelo e como a existencia dunha poboación en Moeche afectaba tamén a existencia da propia fortaleza, precisamente porque os irmandiños no 1467 remataron por derrubala. Bueno, ademais do castelo, sei que tamén estades orgullosos porque estás aí en proxecto de ser xeoparque, non? Formar parte deso, a ver, é importante. Igual que dos outros concellos do redor, non? Por ser un máis, claro que supoño que será bon, moi bon, e que nos daremos conta co tempo, pero bueno, ahora mismo... Moitísimas gracias por amosarme o castelo, Gracias a por ti. explicar un poquinho máis do festival, que anoto na miña axenda. Se me permitides, vou dar un paseíño. Quedas invitada. Ai, encantada, coño a invitación. Vou dar un paseíño porque eu quero subir a ver as vistas que hai deste castelo. Sí, merecen a pena. Se queredes, acompañádesme. Bueno, por onde se vai? Por aquí? Subimos por aquí. Imos. A ver se non chove. Esperemos que non. Que non hai palabras. Bueno, como vos teño así un pelín desperdigados, teño por aí, San Ramón, vexo que Alex chegou tarde, hola, vou preguntar a este bando que os teño máis xuntos, vale? Bueno, que tal, Isa, que che pareceu? Ben, sí. Contame, estades preparando algo para a edición 44, xa algo en marcha? Estamos xa, imos ter unha pequena repichoca xa antes polas letras galegas, en xuño tamén outra festa, bueno, xa estamos empezando, xa temos cartel. Vos credes que os veciños, bueno, que temos aquí unha boa parte deles, son conscientes aí da importancia de conservar do seu castelo, ao fin e ao cabo? Son. Sí, eu penso que aquí en Moeche todo o mundo é bastante consciente da importancia do castelo e do que supón para este concello. Bueno, vou preguntar tamén a Ramón, que tal? Buenas. Que che pareceu? Puídeme maquillar un pouco máis, pero con o resto... Puídeme maquillar un pouco máis, pero con o resto está todo no sitio. Tens soluciones e todo en pospro. Mira, que che iba a dicir? Falábamos aquel día da importancia de involucrar tamén os máis pequenos, a todas as xeracións. Hai algo en vistas nese sentido? Vais a repetir o tema dos globos? Sí, contamos con ter unha programación con a plena potencia do festival. Bueno, sabemos que, dende logo, quen máis disfruta do festival de sempre son os cativos e contamos con que, bueno, iso tamén sirva para facerlles ver a eles xa desde pequeniños o que significa o castelo e o importante que é para Moeche, claro. Bueno, pois moitísimas grazas por amosarme o castelo e por todo o que me contastes. Eu quedo cos ganas de ir agora ao festival, claro. Pois a que te esperamos. A por comer o bocadillo. O bocadillo. Amigos, ata aquí chegou o programa de hoxe. Espero que vos gustase moito e que anotedes Moeche para visitalo na vosa axenda. Sobre todo, non vos perdades a Feira do Queixo, a Cabalar e o Festival Irmandiño. Marchamos, vémonos na próxima. Un bico moi grande, ¡mua! E que viva Moeche!